Unas geometrías que pudieran parecer al principio sin alma, pero luego llegan a conmovernos los ritmos musicales, unas perspectivas que no hacen sino que crearnos percepciones sensoriales y emocionales. Hoy se sienta con nosotros Guillermo Pedrosa para hacer un recorrido por su trayectoria artística y sabemos más de su biografía en la voz de nuestro compañero Álvaro Veiga. Guillermo Pedrosa, nacido en Vilagarcía de Arousa en 1958, demuestra ya desde niño facilidad para el dibujo. Se forma en los museos de todo el mundo. Desde los 16 años empieza a frecuentar la Pinacoteca del Prado. A partir de ahí son muchos los espacios que visita para conocer de primera mano el arte contemporáneo. A los 17 años organiza su primera individual en la Sala de Arte del Casino de su villa natal. Desde entonces expuso en la Bienal de Arte de Pontevedra, en la sección de Nuevos Valores, en varias exposiciones individuales y colectivas, destacando sus muestras en la compostelana Galería Sargadelos, en el Aula de Cultura de Santiago, en la Casa de Galicia, en la Galería Margarita Summers de la capital de España, en la colectiva Ollando Cara ao Mar, en el Centro Gallego de Buenos Aires, Marisa Marimón y Galería Bisol de Ourense, Galería Alameda de Vigo o en la compostelana José Lorenzo. Ha participado en las balconadas de Betanzos, en Arte Vilalba 87. Ha elaborado carteles e ilustraciones para suplementos culturales y revistas especializadas de la prensa gallega. Impartió varios talleres de pintura para la Asociación Española contra el Cáncer y dirigió cursos municipales de pintura para el Ayuntamiento de Vilagarcía. Participó como artista invitado en la Xuntanza Obradoiro de las Artes Visuales en la Fundación Museo A Solaina de Piloño. Puso en marcha el taller Castelao de creación plástica, desde el que impulsa la formación de nuevos creadores. Actualmente expone su trabajo en Vilagarcía, en la Sala Briones y el Auditorio. Guillermo, bienvenido a Espacio de Arte, es todo un placer. Gracias a vos por convidarme, eu encantado de estar aquí con vos. Y estás a raíz de tu reciente exposición en Vilagarcía, Morfolosías. Es un trabajo repartido entre dos salas, la Sala Briones y el Auditorio. ¿Se presenta como una especie de antológica? No, é todo prácticamente obra recente. O que sí hai é dúas formas de ver distintas nos dous sitios. Na sala do auditorio se presenta, digamos, cronolóxicamente a máis antigua no tempo e a que dou pega, a desencadenante, a que se colga nas Rivas Briones, que é a máis recente, é a máis contundente. Sí, sí, se nota. ¿Cómo se percibe la evolución y el paso del tiempo entre las dos salas? Pois de forma moi sutil, tampouco non é un cambio drástico brusco, aínda que véndoas pareza que son dúas concepcións distintas, eu non son dos que dou cambios drásticos, eu evoluciono. O que pasa que é de forma sutil, de feito hai algunha na Sala Rivas Briones que enlaza directamente ca outra exposición, parece que incluso aínda pertenece a outra, e pouco a pouco se foi adentrando o volumen que é o que caracteriza a exposición máis reciente, a de Rivas Briones. Pero lo que sí que se percibe entre ambas salas es que tu obra con el tiempo se ha ido haciendo muchísimo más volumétrica. Casi hasta aproximarse a un trabajo escultórico. Sí, é moi volumétrica, moi contundente e foi, como dixen antes, paulatinamente. Eu, na obra máis primitiva, eu sou un pintor tradicional de unha visión plana, bidimensional, que entonces fun incorporando pouco a pouco elementos a esa bidimensionalidade, elementos, pois, en principio, pouco chamativos, pouco volumétricos, eran aramios, cabos. Despois eu, pola lanzada, pola ría de Arousa, iba paseando polo inverno, vía pezas de restos de embarcacións que viñan á orilla, que me chamaban particularmente a atención. Oi, mira esa peza que bonita, e pois casi non lle daba como importancia, pero logo en sucesivos paseos pois fun recollendo pezas desas, levándoas para o estudio e pouco a pouco pasaron a incorporarse á obra. O sea que como las seleccionas? É simplemente fruto del azar ese encuentro? O azar faiche ver moitas pezas, porque veñen no inverno, cos temporais veñen moitas pezas á praia. Pero logo ti no teu foro interno seleccionas a que particularmente che di algo máis que a outra.
non todas as pezas son iguais, en teoría todas son anónimas e indiferentes, pero ti no teu foro interno cando ves unha e dices, esta está me dicindo cousas, esta casi incluso me está suxerindo unha obra, e esa é a que recolles. Obras muy musicales, lo digo por muchos títulos, y muchas recuerdan a peros de marinos, digamos. Sí, esa é a miña obsesión polo mar, ven precisamente de aí, de que eu son da zona do Salnés, de Vilagarcía de Arousa, e ali o que nos influye basicamente é o mar, convives co mar diariamente, tes o mar, inda que non o vexas nin vayas a él, sabes que está aí, percibes o salitre, entonces o mar influye na obra no que representas, inda que non representes o mar, porque non é unha obra figurativa, pero o mar está presente, está latente na obra. Sí, algunos de estos paisajes, porque en definitiva son paisajes, nos podrían recordar paisajes marinos, pero ya digo, a cada uno pues tirará por donde su alma le indique. Sí, máis que mariños, costeiros, a mellor de rochas e penedos, dos abultamentos poden ser os penedos que pode haber en praias, cons, incluso saíntes do medio do mar. Sí, en algunhas pezas destas de madeira que hai adosadas aos cuadros, incluso se percibe, vou dicir unha barbaridade, se pasamos a lingua por riba da peza, casi nos sabe ao salitre, porque ven directamente ao mar. Eu normalmente non interveño na peza que recollo, conservo a tal cual, interveño no fondo, digamos, pero a peza consérvase casi tal cual. Y esos óxidos, hay muchas piezas que cuesta creer, si uno no va a la propia sala, cuesta creer que son pintura, porque realmente parece hasta acero cortén, por esa oxidación que le... Sí, precisamente, que ven directamente tamén do mar. Unha embarcación de madeira non sufre oxidación, pero as embarcacións de ferro, as vellas, as que chegan aos asteleiros, as que están varadas, sufren ese proceso de oxidación, o sea que sigue sendo unha componente mariñeira. Inda que son moi xeométricas, ao mellor aí xa non recorda tanto o mar, pero a evocación, digamos, sigue partindo do mar. Y todo con materiales diferentes al óleo, porque al principio utilizabas el óleo, después ya... Sí, bueno, sigue, digamos, estando aí, pero de forma secundaria. Utilizo materiais incluso mariñeiros tamén, como o alquitrán que se lle dá para carenar os barcos de ribeira, materiais do mar, brea incluso a veces, as cordas que hai nos cuadros son cabos mariñeiros, non son corda, son cabos mariñeiros, cabos das embarcacións. Y definitivamente con estas incrustaciones abandonas la bidimensionalidad del lienzo, ¿o podrías volver a ella? Podría volver a ela, nunca podo decir desa agua non me verei. Un maestro local que tiñamos en Vilagarcía que morreu, que era Rivas Briones, eu cando de mozo iba polo seu estudio e dicía, bueno, porque eu son pintor e tal, eu obsesionome ca pintura e tal, e me dicía, bueno, casi parecía premonitorio, dicía, bueno, eres pintor ahora, pero nunca sabes onde vas a rematar. E eu dixe, bueno, este ao menos sabe o que está dicindo, eu son pintor, basicamente pintor, pois ao final tiña razón e vou acabar casi na escultura. De feito, se tuvera un estudio máis amplio, seguramente estaría facendo casi escultura. Que podo retomar outra vez a planitude, digamos, pois é probable tamén, o sea, non podo decir porque eu non teño un proxecto prefixado do que vou ir facendo. Entón, vou elaborando, vou evolucionando, aquí cheguei até agora, onde vou ir despois? Pois non o sei, de momento estou abrindo o plano. O que fago hasta ahora pois é como pechando, todo parte da parede e péchase, é, digamos, elíptico. Agora estou traballando máis ben dunha forma hiperbólica, abrindo o espacio xa. Pero, bueno, está ainda no estudio, é un xérmulo que teño aí, ainda se está xestando. Mencionabas a Rivas Briones, sus texturas. ¿Es ese tu maestro definitivo ou hai outras fuentes? Non, ese é o que temos máis próximo e o de adolescentes era o que teñemos ali ao lado e era o noso referente, pero eu na época que fun figurativo tiña ao mellor a Óscar Kokoschka ou a outros referentes, a Chagall, a outros referentes de Oteiza tamén te gusta moito. Oteiza xa máis contemporáneo e entronca máis co que fago agora. De feito, unha cousa curiosa na zona do Salnés, os artistas de Vilagarcía somos casi todos pintores, precisamente pola influencia de Rivas Briones, que era pintor. Na zona de Cambaos para lá son casi todos escultores, pola influencia da Sorei. É unha reflexión meña, pero que penso que no fondo é certo, porque tiñamos un de referentes distintos, digamos. Y aparte, bueno, no estáis desconectados. Me decías el otro día, tomando un café, que hacéis, digamos que, suntanzas, ¿no?, habituales.
entre vosotros? O sea, ¿tenéis una comida fraternal todos los años? ¿Hay mucho contacto? Sí, solemos vernos, bueno, nas inauguracións dos compañeiros, acudimos uns das de outros e tal, e logo anualmente facemos unha para vernos todos, facemos unha comida, digamos, de empresa, entre comillas, que empezou sendo un pouco de broma, pois levo, creo que se vai facendo 5 anos, na primeira eran 12 personas, pero nesta última xa fomos 50 e pico, incluso ven xente de Ourense, a Cisclo Manzano, xente de Coruña, xente... Vamos, está collendo unha dimensión que non se podía prever nun principio. Veñen non só pintores, escultores, poetas, fotógrafos, hai un pouco de unha amalgama de todo, os culturetas, digamos, entre comillas, pero bueno, unha comida entrañable porque hai xente que ao mellor non ves o resto do ano porque está en outras, traballando en outras zonas. Dá tempo para hablar de vuestras inquietudes artísticas? Nos preparativos, mentras, digamos, cando tomamos o aperitivo de pé, entón, pois sí, máis ou menos contamos uns con outros e tal, logo xa, unha vez sentados á mesa, pois tes os que tes con colao e vas comentando xa cousas máis particulares de... El día de la visita que fuimos allí a Vilagarcía coincidimos también con amigos artistas. Ahora vamos a escuchar la opinión de otro artista, porque este es del mundo de la actuación. A ver lo que nos comenta Carlos Blanco sobre la obra de Guillermo. Nunca vin o programa e non coñezo a súa presentadora, pero estou seguro que é un programa estupendo. Pídenme que falen de Guillermo. Déxame pensar. Supoño que será Guillermo Pedrosa, non? Eu coñezo polo fillo de Nini, porque cando éramos nenos a súa nai ia moito pola casa da miña tía Carmiña, e desde rapaces, pois, coñecémonos, coincidimos en moitas loitas, moitas batallas, e desde sempre tivo esa paixón por pintar, non? Sempre lle deu por aí, pintábase a si mesmo, facía autorretratos, comezou nunha especie de surrealismo un tanto extravagante ata chegar a esta maravilla que fai agora, que podedes ver na sala Rivas Briones de Vilagarcía. Hoy ainda non fun, teño pendente ir verlle a exposición, pero estou convencido que será unha maravilla, porque teño obra del, teño sorte de que me regalase un cadro maravilloso e sobre todo teño a honra da súa amizade, non? A última vez que nos vimos reprochoume que lle puxeran unha multa por culpa miña, pero non é verdade. E sei que rimos xuntos. E tivemos moza xuntos, ela súa e eu a miña, non coincidimos. Un vilagarcián, un tipo do que especialmente podo dicir que nunca se rendeu, e non é doado non facer iso adicándose á arte e á pintura. E probablemente o que podedes ver aí nese espazo chamado Rivas Briones, que foi tamén un gran pintor de Vilagarcía, sexa a esencia dos seus anos de vida, dos 40 e pico anos da súa vida, a esencia de todo ese esforzo, de toda esa batalla, de toda esa pelexa, ese constructivismo, esas formas, esa pescuda, esa dúbida, esa pipa que levou nunha época, esa boina que puxo en outra. En última instancia, un tipo ben interesante. Con todos vos, Guillermo Pedrosa. Qué simpático, nos ha desvelado muchas cosas sobre tu personalidad. Sí, sobre todo de casi da infancia, da miña infancia. ¿Es en la niñez cuando se forja tu trayectoria posterior? Pois sí, na infancia, no que hoxe sería EXB, aí noto que teño unha particularidade dotado para o dibuixo, notome dotado para o dibuixo, e entón a partir de aí pois me regalan meus pais un cabalete, unhos óleos, e empezo a traballar, a investigar, sempre de forma autodidacta, que non teño formación académica, teño unha formación, pero que eu fun forxándome a base de ler, de estudiar, de visitar museos, exposicións. Eu teño viaxado hasta 6 veces ao ano a Madrid para ver cousas, cada vez máis, todo eso é a miña formación, o meu bagaxe, digamos, que foron os museos e as exposicións, e os textos dos catálogos, que últimamente, ademais, se fan uns textos interesantísimos, que che aportan e afondan na obra de cada autor. Sí. Vos habéis hecho un buen texto en Vilagarcía, se ha hecho un buen texto y un buen catálogo.
La sala preciosa, muy bien iluminada. Echamos de menos quizá más promoción. Cuando hay una exposición muy buena, un tirón de orejas, porque debería de haber más publicidad. Bueno, en ese sentido, sí, vamos a ver, a sala é unha sala que non lle ten nada que envidiar a calquera outra sala, é unha sala espaciosa, ben iluminada, céntrica incluso, o catálogo é un señor catálogo tamén, poucas salas de Galicia se permiten o luxo de editar ese catálogo. O que pasa é que logo todo isto pois se queda a nivel local, non ten, digamos, a difusión, a repercusión que podería ter tendo esta entidade, a sala e o catálogo non ten repercusión no resto, casi no resto de Galicia. Sí, pues eso es de ellos, es labor de ellos, sí, así que nada. Sí, en ese sentido sí. Investigas el armazón de la obra y comentabas antes que el reverso es tan importante como el anverso de la obra. ¿Complicadas esas estructuras que introduces por detrás? Son bastante complexas, sí. A pesar de que a obra, vista dende o punto de vista do seu espectador, teña unha apariencia formal, sinxela, o reverso é complicado de armar para que precisamente teña esa apariencia na outra zona, na zona posterior. Leva todo un tinglao de resortes e aparellos, madeiras, ferros, puntas, cordas, todo un andamiaxe que logo vai soportar esa tela e vai facer esas formas. Eso leva moito traballo. De feito, eu, cando traballaba, digamos, de forma plana, cando traballaba no lienzo bidimensional, pois facía un número de obras significativamente maior ao que fago agora. Traballaba como entre 60 e 70 obras ao ano. Agora, con este tipo de obras, traballando o mismo ou máis horas ao día, pois traballo, me salen 20, 23 obras ao ano, porque levan moito traballo. Sí, é unha obra que ten que estar moi elaborada. De feito, nos bocetos preparatorios teño que estar moi seguro do que quero facer, repetir, repasar os bocetos, non quedarme ca primeira apreciación que se me quede, para que cando empece a montar o armazón non teña que desmontar, porque unha obra plana tú traballas por riba, tápala e fora. Aquí non, aquí se o armazón non funciona, a obra non existe. Una obra de grandísimas dimensiones, me parece que ya no te llega a tu estudio. Bueno, non son grandes dimensiones, non me chega ao estudio, pero apaño máis para traballar. Traballo con dípticos unindo 2 ou 3 pezas para poder traballar en formato grande. O meu estudio non é demasiado grande, entonces para traballar en formato grande necesito traballar pois unindo pezas para logo poder transportar, que o transporte sexa tamén fácil. Vamos a recordar series emblemáticas. Ahora acabas de donar al ayuntamiento una pieza, una larga serie hecha sobre la isla de Cortegada. Bueno, donei unha obra desa exposición, foi unha obra, foi un pouco de tempo xa, cando eu facía pintura figurativa. Fixe unha serie, unha exposición toda dedicada á illa de Cortegada, que era, pois eso, con distintos tratamientos, visto desde distintos puntos de vista. O cuadro máis grande, digamos, que na casa, no estudio non me pintaba nada, ao final decidín donalo ao Concello, porque a isla era tamén, bueno, hubo problemas en torno á illa, que era privada, logo recuperouse, agora é parque natural, forma parte do Parque Natural das Illas Atlánticas, e é unha illa que está xusto ao pé do mar, é a nosa illa, a illa pegada a Carril. É unha illa que ten o bosque de laurisilva máis importante de Europa, máis grande, e é moi entrañable, moi bonita, paisaxísticamente, e logo que aparte, en torno a ela, están as famosas ameixas de Carril. Valoradas mundialmente. Mundialmente, sí, sabrosísimas, ademais. Sí, reconocido por todos. Hablabas antes de la figuración, cómo has evolucionado, porque la dejas en un momento dado y te centras en esos desconchados, en esas humedades de las casas. Sí, eu cheguei 2 veces á abstracción, e as 2 veces que cheguei foi a través de ir rompendo a figuración. A primeira vez que cheguei á abstracción foi dende o paisaxe, que daquela era paisaxista, foi como chegando ao teleobxectivo da miña mirada ás casas que había no paisaxe, máis en concreto ás paredes desas casas, e aí vin a abstracción, que non é novo, eso xa o vía Leonardo da Vinci, e falaba de eso, sí, das manchas ou das nubes, dos aspectos abstractos da vida natural.
Aí cheguei por primeira vez á abstracción, a través deso. Logo xa, evidentemente, a casa xa non me valía nin de referencia e eu tiña os meus propios recursos. E a segunda vez foi dende a figuración, pero xa dende a figura humana. Eu trataba a figura pois, con moito cor, os fondos eran moi potentes, con dripping, incluso tirando pigmentos, porque sempre, casi sempre, traballei ca obra no chan ou dous cabaletes, entonces traballaba con pigmentos, moi colorista, moi tal, e ao final tiña que pelearme realmente para que a figura competira como mínimo en términos de igualdade co fondo, co cual o fondo estaba dominando ampliamente o espacio e a figura evidentemente terminou por desaparecer. Y gamas muy cálidas, terrosas, a pesar de ver, bueno, colores azules. ¿Se podrían extrapolar estos rojos, estos tierras a tu carácter? Bueno, sigue sendo entroncando coa miña visión mariña. De todas formas, nesta última etapa non hai tanta visión de terrosa. Hai máis ben ocres e óxidos. Sí, pero... Tuve unha etapa que sí, que había un moito predominio dos terras. Agora son ocres e ocres como máis pálidos que mellor recordan a area da praia. Sí, mucho. A area da praia. E os óxidos, como dixen antes, o das embarcacións. A calidez do color, pois tamén se infunde máis, provoca en ti outras emocións distintas ao que pode ser o frío, o azul. Es de destacar también su labor como formador de artistas. De hecho, ya han salido varias promociones de la Facultad de Bellas Artes. ¿Cómo se compagina esa labor docente con la actividad creativa? Pois con paciencia, con paciencia, porque a veces tens que aguantar, o mellor non é a túa posición máis cómoda, pero bueno, telo que facer, porque tamén é o que te axuda a seguir traballando. Eu divido o día, digamos, en dúas partes. A mitad do día o dedico ao meu traballo, no meu taller, e outra mitad ao ensino. Saliron efectivamente, agora xa non veñen tantos porque agora non é necesaria a proba de acceso para a Facultad de Bellas Artes, pero, bueno, siguen vindo xente, incluso que mellor de Bellas Artes, siguen vindo por ali, de visita, ainda que sea. Preparei xente pois non só para a Facultad de Pontevedra, houve xente que estuvo tamén en Salamanca, en Barcelona, en outras facultades, e logo xa teñen os seus puestos por España adiante, algúns se dedican a fotografía, outros a vídeo, outros a montaxes, e a veces pois veñen por ali a facer unha visita e a recordar vellos tempos. Te ves introducido con el vídeo e las novas tecnologías? Non é unha forma na que me exprese, pero que sí valoro, sí valoro. Incluso as instalacións, particularmente, non comulgo con elas, casi incluso nin as vexo como obra acabada. As vexo máis ben como un paso, e as vexo interesantes algunhas, pero como un paso para algo que aínda está por determinar, pero non vexo que sea realmente a vanguardia e a punta de lanza da vanguardia, de que podría ser unha vanguardia. Hai incluso distintos frentes abertos, pero non vexo un frente claro que pode dicir, bueno, pois por aquí van ir os tiros. Eso non o vexo. Bueno, de momento se han cumplido tus expectativas con esta exposición? A nivel estético, polo menos, sí. A nivel estético, sí. A nivel xa de ventas, pois non, porque os tempos non son os máis propicios, evidentemente. Bueno, pues si te parece, simplemente convocar a todo el mundo, que no se pierdan la exposición, que además queda muy poquito tiempo para visitarla. Sí, me parece bien, perfecto. Pues la idea de que estamos frente a unos paisajes se hace evidente, aunque el resultado final sea totalmente abstracto. Planos yuxtapuestos, superpuestos, saliendo del espacio del lienzo, porque realmente su obra se hace plenamente escultórica. Sala Briones, en Vilagarcía de Arousa. Allí les emplazamos y ya saben, la siguiente semana, como siempre, les esperamos aquí. Hasta entonces, feliz semana. Sigan en contacto en nuestra página elcorreogallego.es. Muchísimas gracias.